Nova edición do concurso de poesía Alvariza de Artes Ten varias categorías e haberá a premios en metálico e vales de material escolar e deportivo Os concursos literarios son habituais na comarca E un ano máis desenvolverase o certame de poesía Alvariza de Artes Esta será a súa undécima edición na que colabora o Concello de Ribeira Vai a ter lugar o 10 de novembro eh, no Centro Recreativo de, de Artes. Non? Este, este concurso pois, xa é un concurso eh, que forma parte non xa da, da tradición de, de Ribeira, un concurso eh, que de poesía non de verso en galego, que ten ata cinco categorías e vai haber dous premiados por cada unha delas. Son categorías que inclúen a rapaces e rapazas en dos nove anos, ata pois, as categorías das idades eh, pois, máis, máis grandes ao final. Non? Son catro categorías en total, con premios monetarios, pero tamén con placas conmemorativas. E vales de material escolar e deportivo para as categorías infantis e juvenis. Con este certame buscase incentivar a poesía e a escrita. E, tan persoal, tan subjetiva como pode ser a poesía, tan libre ao final, non? Porque é eh, pois un, un eido que nos, que nos expande máis alada narrativa, non? Que o mellor máis encasillada a poesía, Permítenos facer moitas cousas, xogar cas palabras, xogar cos versos, rimar, non rimar, facer dende, unha palabra ou dúas pois todo un poema ou estenderse un pouquiño máis. Non? As bases van estar publicadas tanto en papel como no Concello de Ribera, na páxina web, e aí poderedes mirar e os criterios para a participación, en especial, sobre todo, pois que sexan poemas que non estean publicados aínda. Podedes inscribirvos de xeito presencial ou mediante o correo electrónico. E hai de prazo ato 21 de outubro para presentar as pezas poéticas das que o xurado elixirá entre os traballos aos gañadores. Unha vez que decidan os os seleccionados, os gañadores, os premiados, pois van a chamaros persoalmente e despois xa o 10 de novembro pois sairá a publicación, non, un libro editado, un libriño, a final editado polo polo concello. Temos aquí de exemplo o libro que saeu o ano pasado, foi un libro no que saíron só os poemas eh dos dos premiados e premiadas de cada unha das categorías. A Asociación Albariza segue a promover este certame que cumprirá 11 edicións en o que colaboran un ano máis o Concello de Ribeira e o Centro Recreativo de Artes. Nos vamos a seguir con este certame. O ano pasado fixamos unha distinción outra vez, a parte a maiores de 18 anos, que, bueno, que tamén teñen que dar as súas notas, que son importantes, porque hai xente que, a mellor, pois, eh, é importante porque eu vino durante tres anos xente maior, xente de, de, bueno, principalmente da zona que pon as súas poesías que escribe, pero que non é capaz de presentarse a outros certámenes pois por medo ou polo que sea pero eu vexo que é a xente que se interesa e que está moi, moi animada nesto e eu, por o momento seguimos tamén dando os premios pois a esta xente maior O certame vai dirixido a nenos a partir de nove anos e tamén hai categorías para adulto polo que dende da organización fan un chamamento para que a xente se anime e envíe os seus poemas. Eh, desde aquí, pues, invito a todos os que queiran apuntarse que chamen que nos chamen ou que nos manden un correo electrónico eh, estaremos encantados de ler as súas poesías e eh, a que engane pues, darlle os seus premios. O prazo para presentar traballos finaliza o vindeiro 21 de outubro.